O PP galego celebrou en Outes o traspaso das competencias do litoral. Prado destacou que se trata dun fito histórico para Galicia que dotará de seguridade xurídica a empresas e particulares. A praia de Broña foi o lugar escollido polo PP de Galicia para resaltar a importancia do traspaso das competencias do litoral do Goberno do Estado á Xunta. A secretaria xeral dos populares galegos, Paula Prado, visitou este recoñecido areal de Outes xunto co alcalde Francisco Calo e membros do executivo local e fixo fincapé na importancia de contar coas competencias nesta área, traspaso que definiu de fito histórico. Galicia é a comunidade autónoma con máis quilómetros de costa de toda España e o noso litoral non se pode xestionar dende un despacho da Castellana. Como decía o alcalde, hai moitas empresas, hai moitas familias e moitos particulares que dependen desa xestión directa. O mar é riqueza, o mar é emprego, o mar danos moito aos galegos e as galegas, queremos vivir do mar, pero tamén queremos vivir no mar. E, por tanto, hoxe aquí, neste Concello de Outes, pois vimos a celebrar pois que Galicia poda xestionar directamente o seu litoral. A secretaria xeral do PP autonómico resaltou a importancia de que Galicia teña as competencias do litoral pola seguridade xurídica que aporta. Había moitas empresas que tiñan a súa ubicación na línea de costas e estaban sendo perxudicadas pola legislación estatal porque, insisto, se toman decisión dende un despacho da Castellana sin ver pois a implicación que ten no territorio. Dende Galicia sabemos perfectamente, o Partido Popular no Goberno da Xunta conoce perfectamente a implicación que ten toda esta legislación e toda esta normativa, tanto no ámbito empresarial, como tamén decía antes, no ámbito dos particulares. O alcalde outiense afondou nesta liña e nas vantaxes que dará este traspaso no eido xudicial. Destacar que, os veciños e veciñas que viven a carón do mar, todos estes veciños que viven a carón do mar, necesitan esa seguridade xurídica para poder levar a cabo cuestións particulares e cuestións profesionais e, desde logo, con este avance así o vamos a conseguir. Outes conta tamén con empresas e particulares afectados. Sobre todo na zona do Freixo e tamén hai núcleos rurales afectados que se ven perxudicados pola actual liña de dominio público. Prado recordou que esta non é a única competencia que está a pedir o Goberno galego. Estamos reivindicando a competencia, a transferencia da AP9 e tamén a da homologación dos títulos de estranxeiros que tanta falta nos fan en algúns ámbitos profesionais. En ese sentido, seguiremos traballando e pelexando para que o Goberno de España, para que o Goberno de Pedro Sánchez nos dé a Galicia o que lle está dando a outros, o que lle está dando a Cataluña, ao País Vasco, e nós non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco queremos ser menos. E sinalou que estas reivindicacións estarán presentes no próximo debate sobre o Estado da Autonomía.